A toda la flota artesanal, el secretario general dedican a la flota artesanal. La industria conservera, más las normas que incidan de una u otra manera en el sector pesquero, para nosotros son la pesquera hasta el 31 de julio. Lo que hemos visto es que las posibilidades de pesca... Toutes les normes qui concerneront la pêche sont énormes et de plus de 3900 bateaux, parmi lesquels 3800 y a mayores la flota que captura especies qui concerneront l'économie et la durabilité pour le secteur. Por lo tanto, somos los primeros preocupados en ejercer una actividad pesquera sostenible. La flota es una flota que necesita realizar intercambios con otros países, bases en todas las rías que controlan también desde tierra. Entendemos que es... Entiendo español, no hablo mucho español, pero entiendo... Unas 3.800 embarcaciones de flota artesanal que trabajan... Ici, en Galice. En plus, nous avons énormément d'installations d'épuration. Bueno, acabamos de manter unha xuntanza co señor Pierre Carles Ken, presidente da Comisión de Pesca do Parlamento Europeo. Esta videoconferencia se enmarca dentro da ruta de traballo que aprobamos no Consello Galego de Pesca. Estuve acompañada por os representantes do grupo de traballo que se creou nese pleno e o que lle trasladamos foi as dificultades que están acaendo sobre o sector nos últimos días. Dificultades que teñen que ver co Brexit, pero tamén dificultades que teñen que ver co novo regulamento de control. A verdade é que lle trasladamos a necesidade de manter un control sobre a actividade pesqueira. Galicia é unha rexión que sempre defendeu esta necesidade. Así temos un servicio propio de guardacostas que controla a actividade pesqueira, pero que tamén entendemos que medidas de control que non aporten nada sobre a regulación da actividade pesqueira e que dificulten o traballo dos profesionais, o único que leva é a, de alguna maneira, castigar a un sector que está dando o millor de sí para realizar unha actividade pesqueira sustentable. Lle poñíamos o exemplo de embarcacións do marisqueo a flote que traballan todas xuntas nunha zona, que non aportaría nada novo levar un xeolocalizador, ou incluso as propias mariscadoras que traballan nas zonas de baixa marea, na zona infralitoral, e que tamén terían que levar un xeolocalizador, e iso non suporía ningunha modificación ao plan de xestión que teñen hoxe aprobado, onde todas as persoas que traballan nunha zona teñen que pasar por un punto de control e despois xa por unha primeira venta en lonxa, e toda a produción está perfectamente trazada desde o seu orixen hasta o consumidor final. A verdade é que foi unha reunión moi positiva. O presidente da Comisión de Pesca transmitiunos que o Parlamento non ten ningunha presa en aprobar este regulamento, entende que é necesario coñecer perfectamente as diferentes realidades do sector e facer un reglamento que se adapte a esas necesidades do sector. Polo tanto, tranquilidade, vamos a seguir traballando cas institucións comunitarias, tamén co Goberno Central, o que xa lle fixemos chegar unha nota que tamén lle transmitimos á directora xeral da DG Mare, donde van as propostas de Galicia, as necesidades de facer un control que sexa adecuado á realidade do traballo da nosa flota e tamén das nosas mariscadoras. Yeah.